Estamos en contra deses convenios estatais, pero por múltiples razóns, non somente polo noso carácter nacionalista. Hai máis, o seu grado de corruptela, o seu grado de negociación e o resultado final deses convenios. Pois sabedes que non seguimos reivindicando un marco galego de relacións laborais, un marco galego que permita que os traballadores e traballadoras do noso país decidan no noso país, repito, as súas condicións económicas, mellores, peores ou regulares. Que a participación sea máis directa e, polo tanto, que este involucrado todo o personal. Porque tamén Comisións Obreiras e UGT colaboran dende fai moitos anos en esa situación. É unha situación de deterioro, é unha situación de corruptela, de clientelismo e, por suposto, o cambio que se fai é a actitude que nos topamos nas eleccións sindicais. Repito, estamos en unha situación preocupante de parálisis, de negociación colectiva e de ofensiva tremenda respecto das poucas, por así decir, cuestións que se podan decir favorables nos marcos dos convenios. Temos que facer unha política de resistencia importante, de acumulación de forzas, porque o tempo futuro non sabremos o que ocurrirá. Por lo tanto, temos que estar preparados. Hai que influir de maneira decisiva no tema ideolóxico as compañeras e as compañeras. Os aqueles compañeros e compañeras que están no sindicato por un tema exclusivamente reivindicativo, económico, van a sufrir máis problemas, máis vaivéns no futuro, se non están fortalecidos ca formación e co tema ideolóxico. Nos rexeitamos este modelo e, polo tanto, para rexeitar este modelo, temos que ter horizonte, e o noso horizonte, sin lugar a dudas, non corresponde co sistema capitalista.